E por último, seguimos traballando para facer de Galicia o mellor lugar para unha familia e extendemos a Tarxeta Benvida tamén as familias que teñan un en unha nena ao próximo ano 2017. Como saben, cada Tarxeta supón unha axuda de 100 euros a mes durante un ano e por iso ponemos a disposición da ciudadanía un investimento inicial previsto para o ano 2017 de 18 millóns de euros no que aproximadamente se beneficiarán 15.000 familias na comunidade autónoma. Prácticamente 80% dos nenos e das nenas que vayan a nacer na, no próximo ano 2017 e o 20% restante non terá esta xuda como consecuencia de que a súa renda excede dos compromisos sociais que ten asumido o goberno.